Taxistas por un pobo seguro e o lema da iniciativa posta en marcha polo colectivo de autopatronos cambadeses e o Concello da Vila. Cando unha persoa vaya a ser trasladada no servicio público dos taxistas de Cambados ata que chega ao seu destino, se así llo piden a calquera dos taxistas que a leve a ese lugar a esa persoa, eles poderán esperar por ela que entre no domicilio ou no lugar no que vaya a estar sen que teña que quedar soa nas rúas, sobre todo en zonas a mellor que son peatonais ou que quedan un pouco alonxadas da zona de parada do taxi. Nesta iniciativa colaboran os 15 taxistas que traballan actualmente na Vila Cambadesa. Todos irán identificados cunha pegatina para informar desta posibilidade que nace a raíz da preocupación pola seguridade de moitos veciños. Nosotros nos gustaría que se popularizara, ¿no?, dentro de lo que es el sector. No solo ya, como dice Fátima, de gente, de mujeres, sino en todo el colectivo en general, ¿no? Porque últimamente ya vemos que la seguridad es lo que falta hoy en día en la calle, ¿no? A proposta forma parte do plan de renovación dos taxistas do municipio. Deste xeito buscan adaptarse aos novos tempos, ofrecendo máis e mellores servizos aos seus clientes. Y entra dentro de lo que es el plan de la renovación de los taxis. Disponemos de vehículos ahora para minusválidos de 7 plazas, vehículos eléctricos, modernizar un poco lo que es el sector y brindar un plus de seguridad tamén. Este tipo de medidas xa se puxeron en marcha con moito éxito noutros concellos, de aí que os taxistas cambadeses se animaran a implantala na súa vila.